É unha das grandes referencias da gastronomía galega e todo un símbolo da actividade mariñeira de Cambados. Falamos da vieira, un produto que estes días estáse promocionando na localidade a través da campaña Peixes e Mariscos de España do Ministerio de Pesca. Detrás da iniciativa está tamén a Federación Nacional de Confrarías. A clave, explican, é diferenciar o produto. Neste caso non é de valorización, porque a vieira de Cambados non fai falta valorizala, pero sí que fai falta diferenciala frente a outros produtos que lle chaman vieira de Cambados sin ser vieira de Cambados. Ese é un dos puntos desta acción. Que nosotros señamos proactivos e non esperar a que o que trae produto de fora diferencie o produto. Temos que diferenciarnos nosotros, temos un produto diferente, temos un produto de calidad, temos un produto de moito valor organoléptico e temos que poñelo encima da mesa e demostrar que así é. Nunca mellor forma de facelo que dándolle de comer a nosa xente. A primeira das accións celebrada esta mañá estaba destinada a profesionais do sector da hostalería e a comercialización de produtos da pesca. A presentación tivo lugar na confraría cambadesa. Para nós é unha honra que se escolla o noso produto como unha dos estandartes da campaña. Esperamos que sea un acto que teña a súa difusión e que nos axude para valoralo, que chegue ao consumidor que non coñece, que non creo que haya moitos que non coñezan, pero para ese indeciso, que lle quede máis claro como é a nosa vieira, a variedade que ofrecemos e que o consumidor teña un poquinho máis información. Mañá terá lugar a segunda parte desta iniciativa cunha degustación de vieiras na Praza de Abastos da localidade. Vanse servir 200 racións. Valorar como moi positiva esta iniciativa porque temos un produto único, un produto exquisito dunha calidade excepcional e que hai que resaltar esa diferenciación e esa calidade dese produto, e estas xornadas contribúen enormemente a que eso se leve a cabo. O que buscamos ao final non é obter máis produto en este caso, senón que ese produto se lle recoñeza e sexa coñecido pola súa excepcional calidade. En Galicia producimos ao redor de 100 toneladas, é certo que a vieira é un produto cunha serie de condicionantes na súa extracción, pero donde o sector está apostando, está traballando moi ben na súa organización, e entendemos que é unha das claves nas que debemos seguir traballando para que ese valor económico tamén teña un crecemento e poida ganar valor engadido para proveito dos produtores, neste caso dos mariñeiros de Cambados e de Galicia, non? A promoción da vieira continúa con outras iniciativas. Haberá outra degustación na Praza de Abastos de Pontevedra e volve tamén a Cambados a Festa da Vieira.